Boas, estamos aquí Lucía e Maiseu xunto con Alicia Besada e imos falar con ela porque é a filla de Pepe Besada, o compositor da música da obra do Meco. Imos a facerlle algunhas preguntas para coñecer un pouco máis sobre a figura de Pepe Besada e tamén a súa relación coa música. Que nos podes contar de teu pai e de Juan Fernández cando compuxeron a obra? Pois mira, que eran moi xóvenes, porque sabes, 18, 19 anos, pero moi aficionados á música, e además moi bons amigos. Despois, como estaba a obra feita, pois decidiron facer unha zarzuela. Que pai eran moi aficionados á música. De feito, Juan Fernández tocou nunha orquestra. Lembras que che contaran algunha anécdota da primeira representación? Pois nós que xa sabemos que primeiro que se retrasou porque lle morreron os tíos abuelos dos que traballaban, que era unha muller moi maior, que xa entonces atrasaron, despois cando xa volver a facer, morreu que fixo a obra, porque era unha persona que era cubano, entonces tiña problemas, os cubanos todos teñen problemas de corazón, o sea que non fai unha morte natural, non é problema dicindo Meco. E xa decidiron que non iban a facela, pero a familia de Calvete, por encima de todo, tense que volver a facer. Tense que facer. E fixeronla moi ben, e saliu moi ben. E logo, no ano 48, un país que foi dos millóns que mellor saliu porque deu unha orquesta. Unha orquesta, a Orquesta Sur. En que ano foches a primeira representación da obra? En 1969, no Cine Besada. E comentouche o teu fillo que lle están parecendo os cambios que se están facendo na obra? Bueno, non me dixo moito, non me comentou moito, pero bueno, penso que todo será para ben. Todos os cambios han de ser para mellor. Como crees que se sentiría teu pai se vise estes cambios na obra e na música? Pois moi contento, moi feliz, moi feliz. Eu cando vou ao auditorio a un concerto, acordome dele porque era moi aficionado á música. Ele iba moito a Vigo, cando había concertos, a Pontevedra, que antes hai anos, por a festa da Peregrina, a Pontevedra viñen en zarzuelas, e íbamos todos, sempre íbamos. Eu vou contar tamén unha anécdota. E unha vez, eu tuve un carné de conducir e aquí non había ninguna muller que tuve a carné de conducir. Casi podo dicir que foi a primeira. Tiñemos os 600. Entonces, queríamos ir a ver unha zarzuela a Pontevedra con miñas amigas, que eran primas eran sobrinhas de Juan Fernández. Pero o meu pai, para que viñéramos de noite, non lle gustaba que viñéramos de noite, nunca tiña medo, non? De que non había os coches que hai agora. Entón, pois, fomos a vela e dormimos na casa de Juan Fernández, ali no comedor, ali mandas todo no chan, ali dormimos a granera, dormimos ali todos. E logo, íbamos pa aquí, o sea, que xa ves que a vista que seguía. E ti tiveches curiosidade ou algo de contacto coa música? Eu fixen un pouco tempo a casa de piano, pouco tempo. Xa con librería e todo. Inculcaron os valores da música? Inculcaron os valores da música? Toda a vida hai música na casa. Toda a vida. Toda a vida, de feito, vamos con moitas obras. Moitas. De Beethoven, de Chopin, de Helmut Zacarías, o Violines Mágicos de Helmut Zacarías, zarzuelas, digamos, e óperas. Eso temos unha discografía arriba que non te podes imaginar. E como ves que este agora teu fillo tamén no mundo da música? Me encanta, gusta-me moito. Mas penso que o avó había de estar moi contento de estar así. Moito. Como sintes que teu fillo este involucrado no proxecto de Tomeco? Pois que tamén me gusta. Era algo que había que facer, ainda que se fixo moitas veces, pero agora co auditorio, pois era unha pena non aproveitar, non? Que hai que a última vez que foi na Casa de Cultura é un sitio pequeno, non é así, pero agora con todos os músicos que hai,
Bueno, non se pode ir a todos os días, Penso que sí. Bueno, e agora xa cambiando un pouco de tercio, con cantos anos comezaches na librería? Mira, cando abrimos a librería eu tiña 11 anos, porque foi en 1995. Eu iba á escola, escribía a escola e quedaba aquí. A librería, meu pai iba moito xunto ao meu avó, que ia abaixo. A ver, quedame aquí un pouco que vou ali. O sea que non se miraba as edades ni nada, se estábamos. E despois, bueno, cando me din de alta foi cando se jubilou o pai, pero eu seguía aquí, na verdade. Depois un cousa tamén moi curiosa, cando vi os teléfonos que había que chamar a centralita, póngame con la casa de fulano. Pois a mí chamaban aquí, como tamén por meu pai, e mira, non está aquí, que está na casa do meu avó, tiña que che poña para a casa do meu avó. Entonces, prácticamente estuve toda. E despois jubilei nos 75 anos. Estaría a placa. Podes nos contar alguna anécdota da librería? Mira, da librería, vou contar. Mira, hai unha moi boa. Unha vez, sabedes que hai un libro, tu nome foron outros tempos, hai un libro xerendos, verdad? Ese non tuve aquí de todo, pero despois recolleron no e dixeron que iban a vender os olhos directamente. Pero unha persona de aquí que era moi amigo de meu irmán marchara para Marbella, por aí casou Salá. E cando fixeron o tratado de casado, chamoume unha familia, unha sobrinha da muller, mira, na librería de Sala, es que verdad, mira, es que tenemos mi tío que hace la reunión que es de ahí, y dije, ay, ya sé quién es, y queríamos regalarle algo de ahí, algo que le hubiese gustado. Dije, mira, hay un libro que seguro que le va a gustar, yo no lo tengo, yo te doy el teléfono y llamas a la editorial y te lo mandan directamente. Efectivamente, ¿no? É unha irmán que vive aquí no Grove, que foi a unha festa sorpresa. Cando veu, dixen, ai, que boa idea te estes, que boa idea te estes, o que lle gustou, sabes o que lle gustou, e depois cando el veu no verano, veu para felicitar tamén, porque había recomendado ese libro, que é un libro, claro, además incluso podía estar tamén, porque había moitos que chegaban ao fútbol, que había de todo, de maestro, de escolas e de todo. Quedou entusiasmado. Eso é que che dá ánimos, non? E ao mellor no gran tamén, que viña a ver que pode levar tal. E mirabas máis ou menos un día gustar, pois sabes que a ver se me das algo libro como do año pasado, porque me gustou. Esas cosas que este chegan nas manos. Tiñas algún tipo de relación con Manuel Lueiro Rei? Bueno, viña moito, era moi amigo do meu pai, el viña moito por aquí, vivía aí frente, pois viña moito aquí, e ves, mira, hai aquí un libro deste de Canción do Sala do Vento, é unha das cousas que tiña aquí, 30 gaviotas mortas. Cando se puxo a unha de Rubén 48, que traballou ele, que foi que fixo de José Manuel, pois andaban buscando, claro, naquela non había estilográfica ni nada, entonces unha pluma dunha gaviota, que era o que se usaba, que era, se vedes as películas antiguas, eso así. Entonces conta aquí que mataron 30 gaviotas para coller unha pluma. Pero bueno, pues, Lueiro tiña amigos tamén, Alonso Montero, que unha vez aquí mismo fixose, ia facer un homenaje a Alonso Montero, que morreu hai pouco, un homenaje a él, a Lueiro. Tiña moitos amigos pero se permitió tamén a nós. Había un que marchara, que tuvo que exiliarse, Arturo Cuadrado, un libro que se encargou que día falar de baixou para Buenos Aires, e despois cando xa aquí xa pasou a ditadura, por aquí iba e paraba na casa aí na torre, e se baixaba, a primeira visita era o meu pai, porque o meu pai, aparte que lle gustaba moito saber, ele escoitaba a todos, sabe, eu viña por aquí. E tes alguna anécdota con él? Con Lueiro? Bueno, con Lueiro tamén coincidín en Buenos Aires tamén con él. Sí, era máis ou menos de meu pai. Pero depois, aparte, por librería, eso,
a escritores, Neiravidas e todo, facíamos. Bueno, pois ata aquí a entrevista. Moitas grazas por dedicarnos o teu tempo e agardamos que todo sexa un éxito.